Ola, que tal, señores e señores? Benvidos ao Voltas co Prato. Unha tarde máis estamos aquí cociñando na televisión de Galicia, porque nos encanta cociñar, xa o sabedes, é unha maravilla todas as tardes aquí. Seguídenos, como sempre, en @Voltas co Prato, porque aí temos penduradas case todas as recetas que facemos todos os días do ano. E hoxe vai estrear este plató unha persoa que ainda non viñera, así que pido que recibades cun fortísimo aplauso a Xulio Mato, Merchi Rodal, aplauso para eles. Está de la vendo, Está de la vendo a deusa das tortas que está hoxe con nós aquí, ven estreando o plató. Merchi, como estás? Moi ben, moi contenta, está todo moi bonito. Gustache o grande que é, non? Moito, este azul precioso, todo precioso, pareceme. Teño que dicir unha cousa, acábame de chivar a directora que hai xente que se puxo un pé para aplaudir cando empezamos o programa. Quen se puxo un pé? A ver, que se levanten os que se puxeron en pé. Aí está! Aí está! Moi ben. Gracias á xente Monforte de Lemos, que está hoxe con nós aquí na televisión de Galicia. Boa terra, Monforte. Boa terra. Estáballes comentando eu que o Lemos vai por diante da eliminatoria contra o Negreira. Sabía, eu sabía. Non tiñades nin idea, pero eu sí. Que vos parece se cociñamos? Tedes ganas? Sí, de verdad, sí. Vale, sí, tes razón, señora directora, disculpa. Hola, Xulio, como estás? Ben. Non me saludaras? No. Gracias. Estás ben? Sí, dome por saludado. Queres lle dar ti paso a Marina da Pobra do Brollón? Pero casi yo das ti xa. Pero dalle. A ver que nos trae ese Marina da Pobra do Broñón. Hola, buenas tardes a todos. Chámome Marina Valcarce, viña do Concello da Pobra de Brollón, dun puebliño que se chama Piñeiros. Gústame moito todo o que é relacionado co arte, como cociña, repostería. Teño moitos recordos do requeixo que facía a miña avoa co leite das vacas da casa. Eu agora non se me ve moito á mente. O sabor si eu teño, pero non tanto para facelo. Gustaríame que no programa de hoxe fixerades algo relacionado co requeixo, co aqueles postres que facían as abuelas, con tan pouca cousa, facían cousas tan suculentas, tan ricas, tan sabrosas. Un saludo para todos e un bico. Veña, un aplauso para Marina da Pobra do Brollón, que está con nós. Broñón. Non Broñón, Broñón. Dixo Broñón, Sorry. Perdón, Pidedes Marina. perdón a Marina. Perdón a toda a Pobra. Claro, Perdón a toda a Pobra. De verdad. Perdón a toda a Pobra. Xente, de aí é Carlos Macía, o xornalista de deportes da Televisión de Galicia. Un bico para Carlos, que organiza tamén partidos entre a Televisión de Galicia e a xente da Pobra. Perdón, Patito. A ver, Jules, que lle vas traer a Marina? Que vas facer? Pois vou facer uns pasteliños. Vale. Como decir, Chou? Un culán? Tes na cabeza un culán? Home, sí. Pois vamos facer algo parecido, pero con requeixo. Vamos a facer unha base con galletas destas que son moi ben para ir ao baño. Vale? Despois voulle facer unha salsa de marmelo. Requeixo con marmelo é o matrimonio perfecto. Que rico. Sí. Xa, vai ser estilo culán por dentro, vai ser derrete... No, é para que teña na cabeza un culán. Se derrete ou non, eso é outra cousa. Pero a idea é que derrete un pouco... Vamos a caramelar despois, vamos a facer... A idea é esa, pero... Que vai a pasar... Non quero crear expectativas. Que vai a pasar... Como que a miña adicción de brollón. Veña, isto é o que trae Xulio Mato para Marina. Hoxe connosco a deusa das tortas, a ver que é o que trae. Pois eu hoxe para Marina voulle facer unha receita moi tradicional desas das aboas. Vou a facer unhas magdalenas moi ricas porque van a levar requeixo e ademais van a levar tamén moita froita. Algo máis que decir? Non. Está. Que espero que lle gusten. Escoito como as aboas. Voulle preguntar aos compañeros se hai a posibilidade no plató novo de facer o de a deusa das tortas mirar para arriba e cando miremos para arriba que se vexa tamén o cámara que está aquí con nós, que se nos vexa a todos, mirando para Merchi Rodal. Vale, a ver se o podemos facer. Señoras, señores, vamos a facer requeixo. No Voltas co Prato, marchamos con Merchi Rodal. Veña, vamos alá. Vamos alá. Bueno, empezamos batendo manteiga con azúcar. Guau, esto sí que ves, esto sí que es sesión vermú. Los tamar, ¿Son tamar estes? No, pero... Toma, ya. No. ¿Qué pasó? Ay, me estaba guay. Bueno, entonces, manteiga, para empezar. Unhas ¿Qué ruido fai este home? Xulio Mato, deixo. Estas magdalenas son riquísimas, ademais son moi sinxelas de facer, Marina, porque empezan como calquera biscoito así, ou magdalenas. Manteiga máis azúcar. Podía ser aceite máis azúcar, sí. Pero non. Pero xe non, hoxe manteiga.
Deixame dicirlle a xente que me olvidei de cousiñas. Primeiro, que participedes no noso sorteo, en @voltascoprato, porque estamos sorteando un libro do programa. Entrada aí no noso Instagram, dadelle a gústame, compartide, espallade, dadelle amor e podedes gañar un libro do Voltas co Prato. E ademais, tedes que chamar ao 881-365536, teléfono da Voltas co Prato, para que faledes con nós, para que concursedes o que vos dé a gana, vale? Recordade que o concurso novo, 3 opcións de resposta, só unha é correcta. É moi fácil, así que chamade. Teño que dicir unha cousa máis. Que é o que fai poñerlle o requeixo nas magdalenas? Quedan moi esponxadas e teñen un sabor moi suaviño, moi rico, que lle quedan moi ben as magdalenas. Eso sería un superconsello. O sea, ti non é un consello, é unha realidade. Eu intentei, non é? Eu intentei no que pade. Podemos dar outros consellos. Ben de chunga. Sempre Se estamos. non queredes superconsello. Sempre estamos. O sorriso de Merchi, que beleza, que amable é Merchi Rodal. Sempre estamos así a mirar a dura. Non sei para que digo nada. Podo dicir un superconsello? Podo utilizar o superconsello? Queres un superconsello? Sí, ahora sí. Ahora sí, pois entón tens que pedir o cacharro, dalle ti. Cacharro, por favor. Se non queredes empregar manteiga nesta receita, podedes utilizar a mesma cantidade de aceite de oliva suave. Superconsello. Bueno, está ben. Ese sí é un consello. Está ben, moi ben, moi ben. Gustoume. Ti cociñas moito co requeixo, ou non? Non, a verdade é que o requeixo como polas mañás nas torradas, como un anaquiño de requeixo. Pero non cociñas con el? Non moito. Foi unha proba e realmente quedo con esta receita para o meu libro de receitas favoritas. Que é o libro do... A Voltas co Prato. Moi ben, vamos con Xulio Mato, veña, para lá, arrancamos con este home. Como se che puxo, Como se che puxo? Como se puxo a Mercedes, xa? Líbrame del agua mansa, que de la corriente ya me libro yo. Cuidado, a Mercedes, como se puxo. Cuidado, madre mía. Bueno, que fixeche? Machacache la... puma. Pois yo iba por mí. Mira, machaqueas as galletas, vale? Vale. Botache manteiga? Sí, ahora voy a botar un poquinho máis de manteiga. Aquí temos que botar manteiga, non nos vale o aceite de oliva, vale? Ten que ser manteiga. Vale. E que vamos a facer con esta mestura? Vamos a facer esos pasteliños que che dixen, vamos a facer a cama, a cama para o pasteliño, vale? Vamos a ver como vai isto. Que teño no 4, pero eso non corre. Tens que dar caña. Máis, voulle máis. Sí, dai a tope, pero non quero que se fríe, simplemente quero que se funda. Que se derreta, non? Que se funda, pero mira, axudámonos un poquinho con isto, para estirar, vemos así. Déxame a mí. Sí, pero ti non sabes, mira, entre os dous. Jo, que mareo, vamos a descompás. Veña, xa está. Aí está, xa che vale. Sí, mira, porque ahora isto facemos así, xa está. Veña, botamos para aí. A min está me dando... A ver, eu... Xa sabes que eu non son o tipo máis listo do mundo. Pois está me dando... Sei no eu, sabemos todo. Di el, sei no eu e outro dalle tiririri. É que de verdade. Bueno, Jaime, que está atentísimo, macho. Pero eu creo que esta é unha receita desas que de primeiro de cociña, que son fáciles de facer. De primeiro, esta parte, despois é complicado. Porque é unha receita tan chula que vai todo con cuncas, cunca. O que pasa é que vamos poñer a traducción, cunca gramos... Iso é moi da boa, Isto é moi da boa, É de boa, neste caso. De boa son as cuncas. Sí, é verdade, pero neste caso Bueno, pois mira, o que facemos é, simplemente, avó. mira, temos, ves que ainda está granulado, pero ahora vamos botando un poquinho en cada un, e vamos a aplastar e vamos a dar a forma, xa no molde, vale? Esta ademais é moi rápida de facer, Olé. Moi rápida de facer, a ver se me dá tempo. Pois fun falar co profe de inglés hoxe. Sí. Buah, que tarde leva, que pesado. Que pesado está, suspendeu. Fun falar co profe de inglés. Cañotas volve en septiembre. E dixo, Jaime, o peor de todo é que me... Mi best friend xa. O peor de todo é que me dixo, como me suspendiches este exame? Claro. Sabes o que lle dixo? Se volves facer sin fallos, aprobas. Sí, é verdad. Sí que me dixo eso. Bueno, pues mira, mentras ti contas a túa anécdota... No, xa está. Simplemente era compartir que a xente que nos ve que son un desastre. Mira, ves como colle forma xa? Sí. O problema é meu, que eu lle digo moitas cousas no meu inglés e, claro, despois díase. Ata aquí é sumible, é fácil. Claro, é moi fácil, Isto é capaz de facelo hasta ti. Sí. Un pouco, se tes unha tarde libre, pois con isto... Pero é que eu non teño tardes libres, estou aquí. Mira, e agora o que vamos a facer é... Temos o forno a 160 graus, vale? E vámoslo deixar de 5 a 7 minutos, simplemente para que isto faga unha estrutura compacta. Pero espera, vale meter no forno? Sí, claro. Pois espera, vamos chamar a nosa convidada para que así ela xa vaya vendo o material. Señoras e señores, vamos recibir cun fortísimo aplauso a nosa convidada de hoxe. Un aplauso, por favor, para Marina da Pobra do Brollón. Un aplauso para ela. Hola, Marina. Por aquí, Marina.
Benvida, adiante. Que tal, Marina, como estás? Moi bien. Benvida, E aquí, sobre todo, onde ti, ainda mellor. Bueno, mira, Xa me dirás. moito mellor do que me dixo o profesor de inglés hoxe. Sí. Sí. Ves, xa digo a mellor. Bueno, moi ben, como estás? Bien, moi ben. Axúdalle a Xuli, porque creo que ábrelle aí o forno. Abre Quer o meter forno. eso, ábrelle aí o A ver, forno. ti ábrelle abre o un forno. Ai, Está quente, aquí non Está. no hai Quentino, trampa, sí, quentino. mira. Está quentino, Sí, vale, está vale, quentiño, vale, está para limpar hoxe, que é viernes. Bueno, eso Vamos a meter aí. hai que limpar sempre. Bueno, ti dixeches que a cociña para ti era arte. Eso é moi bonito, Non. eh? Eu que eu todo o que é relacionado con arte, sea gastronómica, sea do que sea, para min é moi, non sei que diría importante, que me gustou desde que era así. O sea, a ti gustache moito. Sí, sí, muchísimo. Vale, pois aquí tes dous artistas, que é a Non, xa, realidade. Merche Rodal, xa cando estaba con Benino, Sí. Merche, e coa señora Lola, ya Sí. hacían los postres Certo. maravillosos. É que eu este programa, a non ser que non poda, non me lo pierdo. Vamos a dar un aplauso, por favor, a Marina. Super fan do programa, Moi moi ben. ben. Eso é o que Pois ten que Xulio, ser. Xulio, Toma. toda a presión do mundo. Madre mía, Coñece a Merchi, vamos, desde... Eu teño a presión do De onde mundo vai? desde o momento que tengo que facer unha sobremesa. Xa estou Pois presionado. contalle, Vouche contalle. contar unha Arrímate, cosa. arrímate. Creo que diante, non María. se, a ti non se van por diante tampouco nada. Bueno. Eu sabes que levo moi mal o de as medidas exactas. Entón, por eso teño aí exactitas. Media cunca, cuarto de cunca, eso está todo exacto. Mira, vouche facer uns pasteliños de requeixo. Vale, uns pasteliños de requeixo que o ideal é que o interior quede un poquinho fundente, vale? Que medio quede cremosiño, a ver o que queda. E despois voulle facer o requeixo, o mozo favorito do requeixo é o marmelo. Entón, voulle facer unha salsiña de marmelo e laranxa para poñer ao lado, porque a mí non me gusta a mestura. Por que non che gusta? Porque gusta o marmelo por un lado e o requeixo por outro lado. Pero que che pasa a ti, lojo? Que non me gusta esa mestura. Tampouco me gusta o queixo con marmelo, gusta o queixo por un lado e o marmelo por outro lado. Pero que che pasa? Como que me pasa? No, que che pasa... Pois que eu aprobei inglés. Por que lle gusta... Eu aprobei inglés. Bueno, sabría que velo. Sí. Sí que. Todos os exámenes que fixen en inglés aprobei. Sí que lo speaking leva o xeñal. EGB. Bueno, entón o que vamos a facer é como unha especie de base para torta de queixo, pero con requeixo, que vai levar yogur, nata, azúcar, vainilla e 3 oviños, vale? E con eso temos aí unha base xa no forno, que é o que me axuda a ti a meter. Vamos a deixar 5 minutiños só para que faga compacto e despois empezar. Vale, vou ir mesturando entón. Que che parece, Marina? Pareceme estupendo, porque é que o requeixo hasta con un poquinho de azúcar está rico. Está boa. Sí. Home, Cando eran as vacas a casa que facían, e viña a boa. Ainda me está sabendo hoxe. E non te sabes, e recordas o sabor. Sí, te recordo o sabor. Ostras, mira ti que guai. Bueno, pues mira, Mira, aí esto el leva 450 gramos de requeixo. Ahora, un cuarto de cunca de yogur, que é o que ven sendo un yogur. Vale. Media cunca de nata Nata. líquida, que serán uns 200 gramos aprox. Non me quero engañar porque non sei, non vin a conversión a gramos, eh? Vamos a botar un par de culleradas de azúcar, que como che gusta, vamos a botar 3. Si no, Vale. Mira, un poquinho de vainilla non o deixo por eso. e 3 ovos. Isto simplemente é batir. O sea, vale mesturar todo. Ahora vamos a mesturar e despois, o que pasen eses minutiños, sacamos... Ui, teño o forno moi alto. Vamos a deixar a Xulio mesturando e controlando o forno, porque se lle vai a cabeciña. E imos con Merche. Veña, vamos pali. Merche tamén. Ai, a Merche, Outro ai, a Merche. outro genio dos postes, Merche. Ai, Marina, que coñece a Merche dende a época de arpeiros, Sí, eu que este programa non me los pierdo. Así me gusta. Como era o de Piñeiro, por exemplo, se estuviera no programa de León, no disco Sí, de oro. tamén estuveches con Piñeiro. Estuve no disco de Mira oro, ti, sí, Mira Sí, ti. estes programas non me los pierdo. Así me Eu gusta. todo que sea, xa digo, aunque eu parezca que non, Sí. todo que sea cultural. Esto é hai moita que cultura, hai isto que é cultura de me- moito país. É A cultura cociña de Galicia. Date cuenta que en todos os países, sobre todo España, e sobre todo Galicia, para comer postres e todo eso. No, é que aquí somos outro nivel, en Entonces, Galicia a comida é outro nivel. Merchi, a ver, contalle, porque vamos a fazer Batín magdalenas. un poquinho de manteiga con azúcar e reladura de limón, porque cando bates coa reladura de limón, despois queda máis saborciño a limón. En lugar de botarlo despois no último, mesturado xa coa azúcar e coa manteiga. E agora estou botando o requeixo, que son 250 gramos, porque vou a facer unhas magdalenas. Bo. E lle vou a Ai, poñer arandos. Arándanos. Que se gustan os arandos? Sí, Podería ser con frambuesas, quedan moi Tamén. ricas tamén. Ou cunhas anaquiños de mazá. sí. Guau. E agora vou ir botándolle os ovos un a un. Inclusive que son moi sanos, non o sei. Sí, Os arandos, eso ou di. que? Os arandos, Sí, que son dicir. moi sanos. Que son moi bons, moi Dícenos, sanos. Sí? Pero Que? non o sei, E na pobra danse. Na poda. Non será no supermercado, sí.
Bueno, é verdad, é verdad. Hai moitas plantacións grandes de arandos aquí en Galicia. Pero polo sur ou por onde? Polo norte. Polo norte? Sí. Ostras, Que se non dá moi sabía. ben, que é un clima moi bo. Non tiña ni idea, non tiña ni idea. Cousas de ver larpeiros. Pois mira. Non te digo máis, non te digo máis. Pasa que daquela eu non vía larpeiros, claro. Eras moi novo. Vin larpeiros, pero non vin moito larpeiros, claro. Ostras, pois que curioso, non sabía. Eu, o que me deixa alucinado é iso, que hai plantacións de aguacate en Galicia, estas cousas que digo, bueno, de verdad, Nos temos frambuesas e fresas, Pero- pero de eso non. Pero polas ti? Na Ti casa. tes na casa, frambuesas? Sí, fresas. Home, claro, Arándanos que os non. amorodos como están, Bueno, Están termine. buenísimas as Están vacas. moi boas, Buah, son gordas. son así como gordo. fresón de palos, destes Sí, así. gordísimas. Uf, que rico, Xulio, ves? Tamén as hai algo pequeniñas, pero Ui, Pero saben moi ben, saben moi ben. son moi ricas. Teño outro sabor. manteiga, azúcar, reladura de limón, 3 ovos e 250 de requeixo. Ahora só lle falta a fariña co lévedo e os arandos a última hora, Que nada vas, máis. peneirala ou? Sí. Vamos a facer así, fariña. É tan grande esta peneira que, mira, xa vai todo xunto. Bueno, a ver, hai peneiras millores que esa, Bueno, non está mal, eu non teño Bueno, queixa. Non está mal, voucho permitir. Vale, voulle preguntar a Marina cal das dúas levarías para a pobre, se tes que escoller unha, xa sabes, se ves o programa xa sabes como vai a Eu dinámica. levaría as dúas xuntas e eles os dous tamén. Empaquetados, empaquetados. os Levaba dous. o lote. O lote. Pero claro, só podes escoller un. Bueno, eso Unha. logo xo direi, cañotas. Unha vez que eso xo direi. Ahora nada, non Marina. podo así. Como se nota que ves o programa que dis o mismo que todo o mundo? Ai, non pode dicir nada, non pode dicir nada. Xa che digo, levando o lote, levo os eles e máis o resto. Perfecto, pois vouche pedir que vayas á zona de sufridores e eu, mentras tanto, vou falar con Xulio, vale? Vale, Veña, un aplauso para Marina, que ven da Palomiño. Pobra do Brollón. Nós marchamos con Xulio Mato. A ver, que che pasou a ti, querido? Nada. Estás ben? Todo ben, o que pasa é que está o forno moi fuerte. Claro, Por eso ahora estou casi botando- queimas, quedouche aí un pouco na No, liña. está ben, pero mira, isto está. Entón, agora que facemos é, cubrimos todo Ajá. con oso almohado. Requeixo, ovos, Isto era unha base de galleta, eh? Era unha base de galleta e manteiga. É verdad, galleta e manteiga, perdón. Sí, sí. Ah, vas a utilizar os apuntes. Teño aquí todo anotado. Podemos contar o que che pasou cos apuntes? Podemos contar o que che pasou cos apuntes? Podes contar. Vale, pois vamos a ver, cal é a miña cámara? Esa. Esa cámara, esa. Vale, pois mira, Cañota estaba repasando porque é un tío moi aplicado menos para inglés. Entón estaba estudiando. Sí. E doi un golpiño ao café que tiña mentre estudiaba e ten a súa chuleta toda chea de lamparós, non sei se se ve. A ver se ve. Mira. Mira a esquina todo esto, mira esa esquina toda. Mira por aquí. Café con leite, con azucre. Pois sí. Fixo moita gracia. Lía na parra. Bueno, pues mira, que ahora hai. simplemente vamos a botar isto así e vámoslo baixar o forno a 160 graus. Importante de baixar o forno. No, xa estaba a 160 graus en teoría, pero bueno, tiña o 260, por eso foi o fallo. E vámoslo deixar 20 minutiños. 20 minutiños e vai nos quedar cociñado, pero clariño, vale? Veña, Vale. vamos co último. Estas Eso mete- cantidades darían para 8 pasteliños, o que pasa que eu pensei, non sei por que se me meteu na cabeza con molde era de 8. Pero é de 6. É de 6. Entón, isto é o que vas meter no forno, non? Vamos a meter no forno, vamos a poñer esta Vale, manopla que debe ser de Disney, porque é pequeniña. É a túa. Vamos a dar. Veña, ao forno. Veña, 20 minutiños, vale? 20 minutos ao forno e, mentras tanto, voulle contar cousa a Galicia. Ti tira pa aí. Eu vou pa aquí, con todos vós. Porque Galicia é queixeira. E xo dicía cunqueiro, pero tamén é requeixeira. É así, ou non é así, xo sabedes. O primeiro, por certo, é aclarar que falamos dun queixo fresco elaborado con leite de vaca e non de requesón, unha delicia que se elabora con soro de leite e que tanto gusta en Asturias ou Cantabria. O proceso de elaboración, por certo, é ben curioso. Só precisamos leite, coallo, fermento e cariño. E así vai escoando nestas bolsas enormes, que me dera levar un par delas para casa, eh? Imaginade esta delicia cun pouco de mel, ou nunha larpeirada como as de hoxe. Se queredes saber máis do asunto, son expertos na Capela e nas Neves, onde, por certo, fa unha festa que manda chover na Habana. Este ano vimos xa tarde, porque foi en abril, pero o terceiro fin de semana deste mes ten outra troula en Corredoira, Cerredo Cotobade. E, mentras tanto, a cociñar. Probade as nosas propostas e contádenos quen debería gañar. Lembrade que sempre estamos abertos para todos e todas vós en @voltascoprato. Así que seguídenos, participade, que é moi importante que participedes no sorteo e que nos deades moito amor. Veña, vamos con Merche Rodal. Rodal e Rodal.
Magdalena, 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 Magdalena. Magdalena, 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 Magdalena. Mira, mira como vai ganando o ritmo. Mira que ben se dan en Galicia, ves? Cho, cho. Bueno, esto xa está. Magdalenas de Arando e requeixo de Merche Rodal, Si, levades moitos anos vendo na televisión de Galicia a esta meiga, diría eu, meiga das sobremesas, a esta deusa. E aínda así sorprende, Mira ti. Mira. Non lle botas aceite, ni manteiga, ni nada, así, pum. Pero xa ten manteiga no principio. Son como mini pasteliños, o sea, mini biscoitos. Pero nada máis. Vale. Os moldes das magdalenas, o que están aquí son os moldes de sempre, estes son un pouco máis bonitos, así máis grandiños, pero metemos aquí neste moldiño para que manteñan a forma. Si ahora está moi de moda ese molde, pero en realidad a cantidad de magdalena é a mesma, verdad? Estes non, estes, mira, son bastante grandes. Vale. Son bastante grandes, vou enchelos bastante, por eso vai a tardar máis. Estas van a estar 35 minutos no forno. Eu pensei que o facían por cobrar, Pensei que era por cobrar máis. Vale, máis. Porque ahora como a xente chama os muffins, estes son magdalenas. Pero sí que son máis grandes do normal, por eso tardan máis no forno. E, ademais, muffin é... Muffin en inglés, ti inglés, no. Dalle, Vale. É que, de verdad, que ganas teño de facer a recuperación para probar. Faeron sin fallos. Para probar. Vale, mira, por que usamos estas bases e non facemos directamente as magdalenas na chapa do forno? Porque son moi finiños. Se os moldes son realmente bons e potentes, non fai falta poñerlle esta base, vale? Pero estes moldes que hai agora de papéis de colores que veñen super finos, se non lle podes unha base, a magdalena fai así. Fai... Como fai? Vai xa, magdalena. Estas, son grandiñas e van a estar 35 minutos no forno, vale? Vale. O tempo que ti queiras, Merche. Que? O tempo que ti queiras van a estar no forno. A 180 graus. 881365536, teléfono do A Voltas co Prato, vale, chamade, estade atentos e atentas, falade con nós, compartide a vosa sabedoría popular sobre as receitas, o que queirades, Aí está, veña, chamade, aí está, mira o noso público, Que gusto dá, Imos a forno, 35 minutos, 180 graus, imos alá. O sair do forno, facemos algo rico. 35 minutos. Alberto, estou te escoitando, Estou te escoitando, Alberto. É que estou escoitando a Alberto, o realizador. É que eu non o escoito. A cámara, outra, tal, non sei que. Dá má risa. Veña, vou con Xulio Mato. Vou deixar aquí a Merche, vou con Xulio Mato. Bueno, mira. Mira. Esto sí que dá gusto. Eu fixe un poquinho de trampa. Estaba vendo aquí Xulio Mato. Mira, isto é zume dunha laranxa con 60 gramos de marmelo, vale? E mira que salsiña máis doada, simplemente poñer a quentar. E ti pretendes poñer eso aparte, é que ti, de verdade... Poñer aparte, sí, poñer aparte. Unha, porque está quente, así a refría. Vale. E por outro lado, mentras se nos fan... Mira, isto é... Sí, metiches 6 e salen 12. No, metín 6, estas son as que xa teño, porque necesito desmoldar e queimar. Sabes como é a crema catalana? Sí, por riba que a... Pois vamos a facer eso mismo, vale? Vale. Mira, estamos desmoldando, mira que bonitos están, Ca base por baixo e o pasteliño por riba. Vamos aí. E agora que vamos a facer con azúcar moreno, vamos a facer unha costriña. Falamos con Jaime. Sí. Jaime, coito unha cousa. Que foi? Que che inspira a ti isto que está facendo Xulio? Que música lle poñerías ti a esta cousa? A Xulio sempre lle queda ben esta. Gracias, Jaime. Mira, así queimado, Mira como ferve Xulio Mato, Mira que calor fai aquí, que se derrete o azúcar. É verdad, ten razón Jaime que sempre che queda ben esa canción, Sí, además con calquer trapito. Sabes que agora está moi de moda os cociñeros estes do Instagram que enseñan os brazos, Sí. Non sei que... Sí. Enseñan os brazos, pero cociñeiros pouco, Ai, porque este é un cociñeiro de verdade, Eses non... Este cociña. Ten tino con iso. Xa estamos, non poder vivir con tanto medo, cañota. Mira que bonito queda, Vai quedar crocantiña para... Claro, pero para facer isto necesitas ter un soprete, non... Mira, isto é para calquera festa. O día que aprobes inglés, vamos a facer unha destas. Vamos a ver, porque non pasa nada. Vamos a ver si, Isto tanto... Fago uns pasteliños e despois solto unhas tuberías.
Vale, Mima. vamos a ver cómo está. Xuliadas, vale, si está crocantiño, mira. Toca ya así, tío. No, Parece unha creme brûlée, Que va? Vale, e agora a mí gustaríame ver como quedou o interior. Que é o que máis medo me dá. Queres abrilo? Podemos abrir unha, a ver. Sí, claro, por suposto. Sí. Vamos. Abrimos unha, a ver se quedou Merchi, vente pa aquí. melosiño. Vamos a abrir unha para ver se... Veña, va. Esta non vai ser a Jaime, que- non vai ser a que vai. Música de tensión, aí está. Mira que atento está Jaime. Como sabe Jaime, Xulio Mato vai abrir o seu primeiro culant que non é culant. Veremos que é o que sai. Estás ben? Mira, non? mira, mira, mira. Pásalle como a min. Tembla. Pero temblas, pero non é... Mira, que cara. Pero Mira. que non nos arrimes o coitelo. Pero vamos Aí vai a ver. Xulio Mato. Vámonos. Atención, imaxe de Xulio Mato. Abre... Oh, está callada. Está callada, pero está moi cremosa. Mira, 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 mira. Aí, moi ben, Jaime, moi ben, moi ben, moi ben. Jaime, ¿qué pasa? Jaime, pensé que éramos amigos, ¿eh? Bueno, pues mira, podía estar un poco... Está moi cremosita. Sí, eso Proba, sí. quero probar. Eso sí, podemos probar, Home, claro. Home. Quero probar os dous, ademais. Perdón, Merchi. É que un pouco de educación. Home, sí, claro, claro, claro. Va, Merchi. Vamos A a ver. ver. Veña, va, pero todo xunto? Chin, chin. Ah, Home, claro. está boa. Marbor, vale. Pois eu estou como quero. Sabes o que teño que facer tamén? Botar un poquinho da salsa para que me arrefríe. Que pasou? Sabes que a boca chea? No, eso está. Podemos facer Está el moi rico. tiro, Que pois, chupache moi bonito o dedo. Que rico estaba o de Xulio. A ver, Estaba moi tira- bo, Ah, pero vas falar que a boca chea. No, outra vez. Estaba Outra. Está moi bo, Está moi rico, verdad? Pero está 12, a mí gústame. Home, Sí, claro, sí, ten sí. que Mais estar 12. ahora Pero eu vou poñerlle che dir unha marmelo. cousa, eu sí que lle botaría o marmelo por riba, No. Bueno, xa o sei. He dicho que no. Vaya, así Vale. un pouquiño, vamos a botar só un pouquiño, ahora o que facemos é para que nos arrefríe un pouco a tempo, vamos a estirar un pouco polo plato para que Ti para estira, así de Merchi, máis eu vamos ver a súa historia. Veña, vamos. Veña. Non che bota, Sí, Merchi. xa está. Bueno, Temos que abrir o forno para ver as magdalenas de Merchi Rodal. Ven por aquí, Nico, ven por aquí, ven por aquí. Isto é o máis bonito que vas facer na túa vida, Nico, gravar estas cousas, mira. A que máis queres aspirar na vida? Mira para aquí. 3, 2, 1... Mira que maravilla gastronómica. Ai, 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 ai. Uf, uf. Estou me poñendo nervioso. Estou me poñendo nervioso, bueno. Poderían quedar así xa. Estarían perfectas. Pau. Poderíamos poñerlle un pouquiño de azúcar antes de levalas ao forno e quedarían perfectas. Están perfectas, Pero hoxe imos poñerlle un pouquiño de zume de limón Oh, ¿por con qué? azúcar. Para que queden máis perfectas. Vale. Ves? Pero Como sabe, Xulio? Que toque lle dá? Que toque lle dá? Quero que me expliques que toque lle dá. Ese toquiño acedo e doce a vez que a magdalena lle queda moi ben. Acedo e É doce. molladiña. É molladiña por dentro, así. Húmida. Unha culleradiña a cada magdalena. En quente, hai que facelo sempre en quente. Estáme dicindo que deixes unha sen botar. Por que? Porque a Marina Porque hai non unha lle persoa gusta. que non quere que lle botes limón. Claro, claro. Pero é Marina esa persona? No. Pois a cangas. Pero é a persoa que fai que salgas por aí. Vale. Entonces Pois voulle votar a estas 6, voulle votar. Estas outras 6 non Moi van ter. ben, Se non lle deixa unha, deixalle 6. Imos presentarse? Poñer na bandesiña para que Marina Tiña veña moita a probar. plancha, tío, xe, Sí, pero primeiro vou falar con Marina, veña. Vamos con Marina da Pobra do Broñón. Deixamos esta xente aquí. De verdad, ahora cando ven o aplauso, É que dá gusto estar tan acompañadas. Está, pero- Casi tanto como comer as magdalenas. pero escoita, por toda a xente que tes Por aquí. toda, pero Claro. tú, carai. Eu non sou unha magdalena, Marina? Como me veixo ao teu lado, Non sou unha magdalena, Pode ser que este recheo de crema, pode ser. Pero unha magdalena non sou. Mira unha cousa, que che parecen as receitas? Pareceme maravillosas. Sí. Calquera das dúas. Mira, eu provei o de Xulio, que nos deu aí a probar, está Sí. boísimo. E as de Merchi, ao velas sair aí do forno, dixen, cuidado, isto non é cousa menor, como dicía Rajoy. Non fai falta que dixer a Rajoy ni nada. No, a verdade que... estes dous, A verdade xa que... digo. Vamos facer unha votación, veña, co Como ben público. che dixen, eu levaría o lote. E Non, as xa. magdalenas. Vamos facer unha votación, veña. O público vai ter que levantar a mão según lle guste máis unha ou outra, vale? Bueno, xa sei que es queredes probar, pero ten que ser coa imaginación. Veña, quen cree que vai estar máis bo? O de Xulio Mato, que levanta a mão. O de Xulio Mato.
Bueno. E quen cree que van a estar máis boas as magdalenas de Merchi Rodal? Oi, a Merchi. A xente é moi de Merchi Rodal, A xente sabe que a sobremesa non se lle dá moi ben a Xulio. Como non se llama? Pero Non me gusta. Está boa. Apíntate na boa. Apíntate na boa. Apíntate na boa. Queres ir velo así de cerquiña, de preto? Sí, sin problema. Pois veña. Sempre. Pasa adiante, vamos con Xulio Mato, un aplauso para Marina da Pobra do Brollón. Fala con Xulio, veña. Vamos para lá. Ahora sí que teño presión, Marina. Pégate aí, Xulio, pégate. Ahora sí que teño presión, que Guau, casi ninguén confía en min. Pero eu confío en ti. Eu non sei. A ver, Bueno, como ves? Que che parece? Ten boa pinta, verdad? Totalmente. Isto é o que te recomendo despois, que collas plan de bocado. Pero que o molle, Porque quedan... No, eso no segundo bocado xa. Pero Mollal que- xa no segundo bocado. O sea, a ti non che gusta moito do marmelo, No. Non eres moito do marmelo. No, pero algo hai que facer. A mí sí que me gusta. Sí, sí. É que penso que ten o dulzor suficiente, pero a xente que é moi arpeira Ben, é ideal, é unha salsa bueno, ideal. claro, pero... Marina quería unha receita que lleva a cara así un pouco as da súa aboa, Sí, non? xa. Eu, se Xulio Mato, polo menos intentou. Unha tortiña de queixo, Claro, veremos unha a ver se tortiña de lle gusta ou non. Polo tanto, pido un aplauso para o magnífico, maravilloso Xulio Mato. Un aplauso para ele. E imos ir con Merchi. Veña. Vamos con Merchi Rodal. Pois entre aquí as magdaleniñas, teñen un pouquiño de zume Claro, de limón por riba con azúcar, Claro. entón están enchoupadiñas, quedalle moi ben. No. E así, Marina, para que- que probes. Sabes que se me parecen? As Aquí. ovelas. Aquí. O pucho do obispo. O pucho do obispo, dixo. Bueno, teño Sí, un teñen aire. eses Teño un aire, teño un aire. carrapichos, así. Veremos se lle recordan ou non os sabores da súa infancia, os sabores do aboa. Sí. Polo menos, Merchi tamén o intentou, así que Sí, lle vamos sí, dar sí, un fortísimo aplauso a Merchi Rodal de Cangas do Morrazo. E agora chegou o momento da verdade. Queres ir probar? Vamos probarlo. Vamos probar no voltas co prato, veña. Por aí, Marina, por aí polo medio. Aí á esquerda, mira, nesa mesiña de aí. Aí á esquerda no cabeceiro, isto é para ti, aquí posto aquí. Moi ben. E agora veñen coa Merchi, comida... o máis coa- difícil. Merchi, ala, espalda á o máis cámara, difícil. ala. Dache- Primeiro que che di na televisión, non lle des as costas á cámara, Merchi, as Dache costas á pena cámara. Vai por aí. tocarlles. Ai, xa te botache ela. Hombre, claro. Eso é o que ten que facer. A ver, sí. non Xa te se estou dicindo botou, que mira sempre programas. Venga, Marina, a ver se gusta. Sempre, toda a vida. E mirarei no canto podía. Ponte un poquinho máis para aquí, un poquinho máis. Aí Onde está, ben. quedas? Veña, nós vamos repartir cartiños a ver se podemos. Hombre, non vamos poder. Hola, que tal? Boa tarde. Boa tarde, Con quen falamos? un Concha da Guarda. Concha da Guarda, que tal? Como estás? Moi ben. Que che parece? A ti gustan as sobremesas ou non? Eu vivía de sobremesas. Vivía- De comida. Bueno, a mí tamén me pasa, Concha, a mí tamén me pasa. Eso... Eu son unha loquiña adicta, eu son adicta ás sobremesas. Pero por que levan azúcar ou por qué? Porque é dulce, a min gustame Claro. dulce un montón. Porque levan Máis que azúcar, moi ben. Pois veña, Concha, por 50 euriños, vamos a ver se sabe a pregunta. Compañeros, subide a pregunta, vamos alá. De que tipo de leite ou que tipo de leite máis ben se usa para a elaboración do requeixo? A, de vaca, B, de búfalo ou C, de mosquito? Moi complicadas Non é fácil, as preguntas, pensa ben. moi Cuidado. Eu creo que é de complicadas. vaca, Eu creo que é de vaca. Ti crees que é de vaca? Para. Eu penso que tamén, Pois vouche dir unha cousa, Concha. Sentindo moito, tes razón, tes razón. Un aplauso! Que levo os 50 euriños. Van para a guarda, moi ben. Moitas gracias. Nada, xa sabes, Tiñamos unha pista. xa sabes que podes vir cando queiras ao programa, estás convidada, vale? Vale, moitas grazas. Veña. O día que poda xa pretenderei ir. Bueno, pois cando queiras, estás invitada. Veña, un bico grande. Igualmente, Hasta loguiño. para todos e todo o equipo. Chao, taloguiño, Gracias. gracias. E agora si chegou un momento de Marina, que ten que dicir, Marina, quen gaña o a voltas co prato o día de hoxe? Están as dúas deliciosas, de verdad. Pero eu igual me quedaba... ¿Cuál es? ¡Ay, Xulio Mato! Ai, Merchi, perdón, me quedo... Muy bien. Señoras, señores, nos marchamos. Queden coa actualidade co telexornal e o luns, como sempre, máis receitas aquí no a voltas co prato da Televisión de Galicia. Un bico grande, chao. Pastelito, yo seré